Hola! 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 Eu chamo Aixa, teño 12 años, meu nai é galega e meu pai é de Marrocos. Estudio galego no Cañada Blanch con meus compañeiros. Ola, eu chamome Kiara, eu tengo 12 anos e meu pai é de Portugal e África e miña nai é de Málaga. Eu nací aquí en Londres. Ola, chamome Isi e meu pai é irlandés e meu nai é de Galicia. Ola, eu chamome Alfredo, a miña nai é de Galicia e o meu pai é de Nigeria. Ola, eu chamome Alba, eu teño 12 anos, eu son de Madrid e de las Filipinas. Ola, eu chamome Andrea, teño 12 anos e sou de Galicia e de Valencia. Eu vivo en Londres, pero sigo falando galego. Ola, eu chamome Adrián. A miña nai é de España e meu pai é de Inglaterra. E eu sou de Madrid. Ola, chamame Alejandro e miña familia é de Malpica. Eu chamome Laura, teño 12 anos e son de Santiago de Compostela. Estou en Londres durante un ano para aprender inglés. Hola, chamome Ela, teño 12 anos, son inglesa. Salgo ben. Ola, nós somos Diego, Aitor e Gabri. e somos de Laxe, Camariñas e Camelle. E todos os anos imos a ver a nosa familia Galicia.